para vender produtos da horta, produtos do campo, Oxe foi o último día do curso de informática básica impartido en Carballedo, un curso organizado polo Concello en colaboración coa Rede CEMID da Xunta de Galicia que xa conta con varias edicións. Os destinatarios foron todas aquelas persoas que nunca antes manexaran un ordenador. Perder yo medo a un dos primeiros retos e todos os alumnos coinciden en que vale a pena facelo, xa que non é tan difícil como parece e abre moitas portas. Foi un curso estupendo, Aprendemos moito, a profesora enseñou-nos moi ben, é estupenda. É... Vale a pena, entón. Si, sí, si, sí, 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 vale, sí. Sí, sí, é máis. Eu, se lle dixen que é o seguinte curso, que me volva a chamar, porque, de verdade, esto, eu estou encantada. Eu nunca traballara nisto, pero si sí que me gustou, que eu, alucinada con isto, penso seguir practicando todo isto. Vale a pena, animase, entón, sí, vale a outra xente. Si, si, e cando lo a ver, se me invitan, volva a ir. Semella que todos se quedaron con ganas de ampliar os seus coñecementos no mundo da informática. Polo de agora xa contan cunha base. A profesora, coa que se senten moi agradecidos, explícanos que foi o que aprenderon. Empezamos un pouco desde cero, como eh xente que non sabía como encender un ordenador, sequera empezamos desde como encendelo, eh, como manexar o rato, como buscar información en internet e despois fomos profundizando un pouco máis, facer algún trámite coa administración, por exemplo, eh, vimos como sacar cita para o médico, eh, o do, consulta dos puntos do carné de conducir, eh, crear un primeiro unha conta de correo electrónico para poder facer ese trámite, eh, como ver eh, vídeos, a prensa, un poquiño así de todo. Eh. Un pouquiño que para eles é un gran paso. Agora só queda seguir praticando. Non tiñamos idea, e por lo menos ahora se salimos con algo de idea. Vale a pena. Vale a pena. Vale a pena. Agora o caso é practicar na casa. Ojalá haxa máis cursos. A volver. Seguir aprendendo. A seguir aprendendo. E se o aprendido lle engadimos un bo ambiente ao longo do curso, normal que queden ganas de repetir. Estamos moi ben atendidos pola, pola Silvia, é unha rapaz estupenda, está nos dando moi boa información, polo menos está nos unha base, do cual non sabíamos, non tiñamos nin idea. É, é unha experiencia nova para nós, porque nunca, nunca o vermos feito, e nada, estamos encantados eh, estamos aquí como en familia. A parte de, de, de recoller o sea, recibir clases, pois pues, eh, ben entre os compañeros. Está todo moi ben. Quedou claro que a experiencia destes de alumnos convida a todas as persoas reticentes coa informática a dar o gran salto.